partido moi bonito diante do Guijuelo. O Guijuelo, a verdade, non tiveramos a oportunidade de velo esta temporada ainda en directo. Tito, sempre gusta ver os equipos que están arriba en directo para falar deles, para opinar deles. E creo que, ademais, dirixido por outro técnico galego como é Rubén, deixou unha imaxe moi boa. Moi boa. Sobre todo na primeira metade, que creo que o Racing saiu... Viuse sorprendido. Sí, sí. Saiu un poquinho a expensas do que o Guijuelo perdoou despois, non? Porque pudo adiantarse no marcador e, bueno, demostrou que é un equipo que está aí arriba por lo ben que traballa e, bueno, tamén hai que decir que ten xogadores importantes na categoría, non? Moitos dicían que o do Guijuelo sacaba proveito do seu campo, dese campo tan estreito, dese campo de erva sintética, accións a balón parado, e demostrou estar moi por riba deso, xogando ben o fútbol, con bo gusto polo fútbol, con bons xogadores. Aí vimos unha oportunidade de Antonio Pino, antes unha ocasión de Rubén Peña nun balón que foi a cruceta. A primeira metade foi boa dos dous equipos, porque o Racing tamén empregou as súas armas, coa velocidade, correndo, con Marcos Álvarez. Foi un empate a 0 Susto. No que debe haber goles, polo menos. Sí, sobre todo o Racing se veu sorprendido de que un equipo lle quitase o balón, que tivera a iniciativa, que lle fixera correr tanto hacia atrás, porque o Racing en casa é un equipo bastante dominador, que non permite que os rivais se suban un poquinho as barbas, non? Aquí o sufriu. Vaya chimpo que deu aí Manu Barreiro, ademais, mantívose no aire, parecía que iba a participar no concurso de mates da NBA. Despois, esta outra oportunidade, e que houve moitísimas ocasións moi claras neses primeiros 45 minutos, o envío de Chuchi en lanzamento de córner directo que a piques estivo de ser gol olímpico, e na segunda metade a polémica. Primeiro, hai ou non penalti de Jonathan Martín sobre Dani. Aí estamos a ver a chegada de Jonathan. Sí, pásase de freada. Leva por diante a Dani. Creo que non era necesaria ese empleo desmesurado de forza. Nos no campo tamén tivemos moitas dúbidas. Despois, esta outra oportunidade, esta volea, o lanzamento de Iván Forte, foi unha segunda metade moi distinta á primeira, na que o Guijuelo xa non tivo tanta presenza no xogo. Un millor Racing. Sí. Impúxose o Racing e parecía que chegaba o seu momento, o froito, a ese mellor fútbol na segunda metade con este penalti de Ángel sobre Marcos Álvarez. Aquí creo que sí, que non hai duda de que... É un agarrón. Sí, sí. Disimulado, pero... E xusto antes da acción, estábamos vendo as repeticións na retransmisión, xusto antes falaba Teles, ademais tiña unha longa conversa Teles co porteiro, con Wilfred, co porteiro do Guijuelo, que o que lle dirían non o sabemos, pero aguantou ata o último momento agardando o lanzamento de Manu Barreiro, que sempre espera o movimento do porteiro. E igual dicía Manu que dubidou. Igual lle fixo dubidar o porteiro do Guijuelo. É posible, porque máis se ve como Manu levanta a cabeza, quere ver se o porteiro xa fixo o primer momento, pero non o fai, entón, bueno, se precipita un pouquiño, non? Ademais, Manu moitas veces fai o penalti de Panenka. Bueno, moitas veces non, porque senón non resistiría seguramente os nervios de Aira, pero... Pois non puido transformar o penalti, era un partido importantísimo, porque o Racing poríase a puntos co Guijuelo, ademais tería a diferenza de goles ao seu favor. Bueno, non podemos facer os contos da leiteira, non, pero aínda segue na terceira posición e ben situado. Tamén era directo rival do Clube Deportivo